para aquellos que defendemos a legalidade republicana usurpada polo golpe militar do general Franco, que foi seguido por unha guerra criminal e que deu paso, ademais, a 50 anos de ignominia. A esta mesma hora, dun martes 14 de abril de 1931, hai 85 anos, circulaba xa polas rúas das vilas e cidades de toda Galicia o rumor da marcha do monarca Alfonso XIII como consecuencia da victoria das forzas republicanas nas eleccións municipais celebradas dous días antes. De feito, dá esa circunstancia de que Vigo foi a primeira cidade de España na que se proclamou a República, na que se ergueu na Casa Consistorial a bandeira republicana, tal e como ven de demostrar nunha tese doctoral Manuel Fernández González. Nas primeiras horas da tarde proclamábase a República en Ourense a cargo de Luis Fábregas, que posteriormente foi preso e represaliado polo réximen franquista. E en Lugo, o doutor Rafael da Vega proclamou a República en torno ás 9 da noite, según recollen os xornais da época, e que tamén foi tristemente represaliado e asasinado polo réxime franquista. Foron moitos os perseguidos, foron moitos os asesinados e represaliados por defender a República, por defender a democracia, por defender a liberdade, ou simplemente por ser familiar ou amigo de quen defendía esa democracia, esa liberdade. Moitos deles siguen perdidos, moitos deles siguen soterrados en fosas comuns o longo e ancho de todo o país, e polo tanto temos unha asignatura pendiente neste país no que ten que ver co exercicio da reparación, da recuperación da memoria histórica. Por eso, hoxe é xusto facer un exercicio de memoria histórica, e que mellor exercicio de memoria histórica que exixir a retirada de símbolos franquistas dun centro de ensino pola súa relevancia tamén para as xeneracións futuras. E un caso representativo do incumplimento claro, claro, da Lei de Memoria Histórica é o Instituto Lucus Augusti, un dos únicos 5 institutos históricos que hai en Galicia e que é coñecido en Lugo precisamente como vestixio desa época franquista como instituto masculino, nunha época en que, como moitos defenden hoxe, se segregaba os nenos das nenas. Un instituto Lucus Augusti, cuxa primeira pedra se puxo no ano 1947 polo falanxista Ramón Ferreiro, que en a día de hoxe segue a ter unha rúa co seu nome na avenida contigua a este instituto e, polo tanto, constitúe unha mostra máis de incumplimento desta Lei de Memoria Histórica. Afortunadamente, no ano 1985, o instituto masculino pasou a chamarse IES Lucus Augusti, mas este cambio de nome non se acompañou da retirada dos símbolos franquistas que vulneran, como decía, de xeito flagrante, a Lei de Memoria Histórica. Deste xeito, a día de hoxe, o IES Lucus Augusti mantén 2 símbolos da ditadura franquista, concretamente un escudo preconstitucional de grandes dimensións de pedra situado na fachada xusto enriba da entrada principal e un escudo preconstitucional situado no vestíbulo formando parte dunha vidrieira de grandes dimensións. Por debaixo destos grandes símbolos franquistas pasan cada día centenares de nenos, centenares de nenas. Axúntanse as fotos na iniciativa que veño de defender. Para a Alternativa Galega de Esquerda, manter símbolos fascistas nun centro de ensino público 35 anos despois de aprobada a actual Constitución é un símbolo da carencia de convicións democráticas amosada nestes últimos anos e unha alegoría das causas que levan á caída do réximen emanado da transición. A Lei 52/2007, pola que se recoñecen e amplían dereitos e se establecen medidas en favor de quen padeceron a persecución ou a violencia durante a Guerra Civil e a Ditadura, coñecida ou máis coñecida como a Lei de Memoria Histórica, estableceu no seu artigo 15 a obriga das administracións públicas de tomar as medidas oportunas para a retirada de escudos, insignias, placas e outros obxectos ou mencións conmemorativas de exaltación persoal ou colectiva da sublevación militar, da Guerra Civil e da represión da ditadura. Pero a pesar disto, os símbolos existentes no IES Lucus Augusti continúan a vulnerar a mencionada lei e demostran o mínimo interese por facer cumprir unha lei xa de por sí escasa e timorata dende o noso punto de vista.
o Lucus Augusti un instituto de ensino secundaria de referencia para toda a provincia, para toda Galicia, diría. De feito, forma parte do proxecto Arce de Institutos Históricos dende o ano 2009 e constitúe un dos 5 institutos históricos de Galicia do Museo Pedagóxico de Galicia. Nel estudaron ou exerceron docencia persoeiros tan relevantes como os científicos Francisco Berniz ou García Rodeja, escritores como Álvaro Cunqueiro, Luis Pimentel, Ánxel Fole, Antón Fraguas. O actual presidente da Real Academia, Alonso Montero, foi decente neste instituto e desterrado, como consecuencia da súa ideoloxía, no ano 1975. Segundo consta no expediente incoado polo director provincial de Educación de Lugo, naquel momento foi desterrado polo seu carácter claramente subversivo, encasillado en ideas marxistas e soberanistas. Ben, esta é a memoria que hoxe recordamos e o incumprimento e a falla de respeto polas normas de que se dota unha sociedade, como é o caso desa lei de memoria histórica, así como o mantemento de símbolos antidemocráticos, son feitos que non deben incorporarse a unha práctica educativa mínimamente exemplarizante. Pero os escudos preconstitucionais non son os únicos vestixios que permanecen neste centro de ensino, pois a estes símbolos preconstitucionais hai que engadir unha capela religiosa, imaginamos que tamén desa época, situada na sala de profesores e que ademais nos recorda a estreita relación que había entre a Igrexa Católica e o réximen franquista. A permanencia desta capela nun centro de ensino público en pleno século XXI supón a antítese do que debe ser un modelo de escola laica e democrática que creemos debe defenderse. Dende AGE consideramos que a sociedade luguesa, que a sociedade galega defende e debe de ter dereito a acudir a un centro de ensino público onde se respete a legalidade vixente, se cumpra a lei de memoria histórica e, sobre todo, un centro de ensino público onde se asuman os valores democráticos máis elementais. Penso que ninguén imaginaría un edificio público de Alemania onde permaneceran símbolos nazis e moito menos si este edificio público é un centro de ensino ou unha universidade. Ningún país democrático da nosa contorna ampara ou favorece a presenza de símbolos fascistas, mesmo en eventos deportivos, polo que non semella razonable que se manteñan estos símbolos en centros de ensino. Polo tanto, estes son os motivos que creemos que son máis que xustificados polos cales traemos esta iniciativa, por respeto e por recordo os que loitaron polas nosas libertades e, sobre todo, creemos que é tamén moi importante, polo futuro das novas generacións para constituir unha democracia verdadeiramente asentada, verdadeiramente xusta e verdadeiramente igualitaria que polo que aspiraba a causa republicana. Polo tanto, presentamos esta iniciativa na que pedimos que o Parlamento galego inste a Xunta de Galicia a retirar os símbolos franquistas do IIS Lucus Augusti, incluindo os escudos preconstitucionais, así como a capela católica existente na sala de profesores deste centro. Hoxe especialmente, creemos que é merecedora de ser aprobada por todos os grupos, posto que 14 de abril, un día para conmemorar a República que agardamos que volte ao noso país. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señor Vázquez. Dicir que antes omitín ou comunicarles que había dúas enmendas de sustitución a esta proposición de lei e, polo tanto, xa lle dou a palabra ao grupo do Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra o señor Pombo. Grazas, presidente. Comenzarei anunciando a coincidencia do grupo parlamentar do BNG sobre o fondo que plantexa esta proposición non de lei, que é reclamar da Xunta de Galicia a retirada dos símbolos franquistas do IES Lucus Augusti de Lugo, conforme o establece o plan a propia lei de memoria histórica. Estamos a falar dun IES, o Lucus Augusti, que efectivamente un 8 de setembro de 1958 foi inaugurado Seica polo ditador Francisco Franco, daquelas era nomeado Instituto Masculino da Cidade Amurallada. Con posterioridade, no ano 85, este Instituto Masculino cambia o nome para o de Lucus Augusti, mas mantén os símbolos franquistas.